idea é que este espazo é un espazo vivo, dinámico, e que a él acudan todas as persoas, investigadores, investigadoras, actores, actrices, persoas interesadas no mundo do teatro, que teñan curiosidade ou inquietude ou interese. Entón queremos que sexa un espazo aberto. A cidadanía de Carballo, evidentemente, porque Xan era de Carballo, pero queremos que sexa un espazo aberto a todos, non? Era unha persona educada, amable, conversadora, con actitude positiva, sempre disposta a comprender as cousas e, por suposto, as persoas. O traballo deixáballe as tardes libres que lle permitían dedicarse ás súas aficións, que eran dibuixo, idiomas, música, teatro, viaxar, as manualidades, en fin, variadas. Na Coruña conociu a xente relacionada co teatro e de aí surxiu a súa relación con Manuel Lourenzo e a súa familia, a súa segunda familia. E el teatro pasou a ser su principal afición, actuando, diseñando vestuarios ou escenarios, pero sin deixar de lado outras actividades como a música. Sempre quixo ter a súa biblioteca e pouco a pouco founo conseguindo, a biblioteca especializada en teatro, pero sempre tuvo claro que quería donar os seus libros para que todo o mundo poidera ter acceso a eles e contribuir á difusión da cultura teatral. E coñecín a Xian en Teatro Circo. Coincidín con el na última montaxe desa compañía fundada polo inventor do teatro galego, que, como todos sabedes, foi Manuel Lourenzo. Teatro Circo deu paso á Escola Dramática Galega, unha cooperativa teatral onde Xian era columna básica daquela ilusión que tanto bencixo o teatro galego, departamento de didácticas, de estudios teatrais e de produción de espectáculos, compoñían a sustancia nutricia da escola. As súas primeiras montaxes foron Macbeth, Zardigot, de Eulogio Ruibal, e O longo viaxe do Capitán Certa. Digo o longo porque así estaban os cartéis, non a longa viaxe. Despois, lembro a benfadada historia do coitado Bamboliñas, onde Xian interpretaba a Agapito Pisuerga, un xigante mesetario que viña a poñer castelanizante orde nesta terra de Nordés e vendavais. Como activista cultural, hai que destacar a faceta máis artística, xogando varios roles, actor, escenógrafo, vestuarista, e un longo etcétera xa referidos en múltiples ocasións, sen ir máis lonxe, o acto que nos concita hoxe é aquí a todos e a todas. Mas quero referir a súa faceta e compromiso con Galiza, co teatro, co territorio, coa lingua e coa preservación do legado teatral do noso país. Eu creo que hoxe o primeiro andar desta biblioteca convértese nun espazo de referencia. Joan Manuel López Eirís foi, dende logo, un mestre dende a escenografía, que conseguiu, dende Carballo, proxectar a súa mirada aos grandes teatros de toda Europa e tamén do mundo. Este espazo, en todo caso, non nace para ser un continente estático. É dicir, a idea é que sexa un espazo vivo, dinámico, un espazo de consulta, de aprendizaxe, tamén de coñecemento e, sobre todo, de inspiración para todas aquelas persoas que de alguma maneira queren achegarse ao mundo do teatro e da ópera. De esa maneira, acadaremos que o seu legado vai a máis alá dos andeis, porque tamén estará xerando esa curiosidade en persoas que queren saber o que hai detrás do telón. Quere dicir que vou morrer en 9 minutos? 7 e medio. Que vou morrer por mor dunha proba que me fixo para saber se teño ese virus. Vostede quería un recoñecemento completo e unha das posibilidades, remota, pero posibilidade, era que xa estivese infectada por este novo virus. Grazas á nova proba despexamos as nosas dúbidas. Podería seguir infectada durante anos e non decatarse. Vostede faime esa puta proba sabendo que me pode matar. A miña obriga como doutora é erradicar a enfermidade. A conta da miña vida.
the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame.